También queremos hacer un repaso por esas actividades pensadas xa no Nadal, tanto as desta fin de semana como as que terán lugar nos vindeiros días. Comezamos, por exemplo, co mercado de Nadal de Maside, xa unha tradición para, ademais, dar un pulo a todos os comerciantes e artesáns. O Concello de Maside, por terceiro ano, organizou o que xa é unha tradición, o Mercado de Nadal. Durante a xornada de onte, nunha carpa colocada na Alameda, reuníronse neste espazo tanto veciños da zona como doutros concellos colindantes. A iniciativa púxose en marcha durante a pandemia, coa finalidade de animar a xente nunhas datas nas que non se podía celebrar coma antes, e tamén para dar un pulo aos comerciantes. Este mercado é a terceira edición, a terceira vez que o facemos, vale? É unha iniciativa que empezou pois xusto na pandemia, despois de moitos meses de encierro, e ocurriuselle, bueno, pois a persoa encargada neste concello de organizar este tipo de actividades, a Yolanda, que se podía realizar un mercado. Comentou no co señor alcalde, ora o señor alcalde Manuel, pois falounos así a dous ou tres artesáns que hai aquí neste concello que podíamos ter pois material primeiro para vir a un mercado e despois a disposición para vir. Entonces nada, animámonos aí tres anos e continuamos. A xornada, que foi todo un éxito, contou ca participación de 16 expositores e rematou ademais ca visita de Papá Noel para os máis pequenos. Puxéronse á venta produtos artesanais da zona, agasallos, complementos, doces navideños, entre outras sorpresas. 16 expositores, bueno, pues o concello pon a disposición a carpa na que estamos, é moi agradable pues para todas as persoas que poidan vir, que da igual que faga frío que o propio nesta época do ano, o mesmo que chova, porque aquí debaixo pues nin fai frío ou non moito e tampouco chove. Nada, temos todo tipo de artesanía, o sea, artesanía moi local daqui do concello, pero tamén artesanía de cercanía, non? Entonces, bueno, temos repostería artesanal, temos mel pues, de un concello moi cercano, de Boborás, por exemplo, outros produtos apícolas tamén. Temos xoyería, temos algún posto solidario que trae artesanía e venta solidaria, temos xoyería artesanal, temos as rapazas que fan, digamos, bolsiñas e cousas para nenos. Temos a Patria Difusa que fai ganchillo e que absolutamente, bueno, moitos a coñecen porque é profe, vale, profe de ganchillo, profe de labores, pero bueno, ela fai auténtica artesanía en casa das mans, non?